Galicia continúa a tendencia descendiendo o paro, como nos últimos meses, e en xullo deste ano hai un descenso dunhas 300 persoas ao día. Isto que significa? Que estamos a falar de que máis de 9.300 persoas abandonan as listas do paro e, por tanto, un descenso con respecto ao mes pasado de máis dun 5%. É importante que este descenso do paro en Galicia tamén é casi 3 puntos por riba da media do conxunto do Estado, xa que no Estado está descendendo un 2,3% e, por tanto, en Galicia máis dun 5%. Estamos en niveis de paro inferiores aos de xullo de 2009. É certo que estas estatísticas, os datos do paro motivados pola pandemia, son difíciles de facer comparativas, xa que a situación de parálise da actividade económica é notable. Pero o que si observamos é que nos meses de marzo a abril había unha caída do emprego e nos últimos meses estamos observando unha recuperación xa do 64% do emprego. Os datos do paro neste mes de xullo con respecto ao mes pasado significan que baixa o paro, por tanto, baixa o paro nas 4 provincias, nas 7 cidades galegas, baixa o paro nos distintos sectores económicos, de maneira notable, lóxicamente, no sector servicio, e tamén baixa nos diferentes colectivos prioritarios para a Xunta de Galicia. Por outra banda, destacar que tamén neste mes de xullo medran as afiliacións máis de un 9,9%, por tanto, seguimos superando o millón de afiliacións á Seguridade Social. Con respecto aos contratos, tamén suben as contratacións neste mes de xullo. É moi importante tamén que medran as contratacións indefinidas e xornada completa, que son datos importantes cando falamos sempre de calidade no emprego. Con respecto ao ano pasado, que sucede? Con respecto ao ano pasado, hai unha suba do paro de máis dun 16%. Isto supón que máis de 24.300 persoas se apuntan ao paro, por tanto, incrementamos o paro. Pero Galicia incrementa o paro 9 puntos por debaixo da media de España. España sube en conxunto de media máis dun 25% e en Galicia a subida tan só é máis dun 16%. Por tanto, son datos significativos de que a situación en Galicia, aínda que estamos tamén moi afectados pola situación económica da pandemia, estamos, como decíamos, neste mes de xullo, con uns datos máis sólidos. Con respecto ao ano pasado, o paro sube nas 4 provincias e nas 7 cidades principales de Galicia e tamén en diferentes sectores económicos, e volvemos a incidir na importancia do sector servicios. O que sí é certo é que o Goberno galego o que está poñendo en marcha e puso en marcha un plan de reactivación económica para recuperar a economía e, por tanto, para recuperar o emprego. Estamos vendo que esos datos de recuperación do emprego xa están chegando a Galicia, poñendo en marcha instrumentos de financiación de microcréditos para que cheguen aos autónomos, as autónomas, as pequenas empresas que son as que moven a nosa economía, poñendo en marcha un plan de digitalización para acompañar tamén aos máis pequenos en esta transformación digital, un plan de reactivación económica de servicios, de hostelería, de turismo e tamén a última medida que pusimos para apoiar aos autónomos, o cheque autónomo, para axudarles nos gastos máis inmediatos. Por tanto, como decimos, Galicia, con plan de reactivación económica, está reactivando a economía e, por tanto, recuperando o emprego. Moitas gracias.